de bombeo, pero por algunha razón saltaron os plombos, saltaron os automáticos e nada, o nivel do río é o que é. Esto aquí ainda hai algo, mira. ¿Y ves aquí, amor? Sí. Mira aquí. No arranca o coche ni nada, entonces, nada más. Había moitos coches a esa hora aquí. Sí, había más coche por allí, tenía una fogoneta por allí. A la mitad, la fogoneta estaba llena de agua. Entonces, a ver que un seguro hace caso. David, o peor dos pronósticos cumpriuse e temos, despois dunha noite de moita chuvia, medio Caldas anegado. Sí, efectivamente, finalmente sobre as 3 da mañán cumpleu os pronósticos, empezou o río a botar por fora. Estamos agora para horas da chique, todo ahora empezou a baixar o río. Viamos tamén un par de aparcamentos asolagados, varios coches que quedaron pese aos avisos aí retidos, claro. Sí, exactamente, pese aos avisos, a insistencia da policía local, finalmente quedaron vehículos anegados pola auga. Quedan horas de moito traballo, non? Sí, exactamente. Julio, ti tiñas esta noite aparcado o vehículo aquí neste parking, non? Sí, verdad. A las 4 y 5 da mañana me chamou a Guardia Civil e eu disse, mira, aquí saí por ali para retirar o coche. Bueno, que pasou? No, que está hundido tudo ali. É que a auga levaba o coche. Sí. Esto aquí ainda hai algo, mira. ¿Y ves aquí, amor? Sí. Mira aquí. No arranca o coche ni nada, entonces, nada más. Había moitos coches a esa hora aquí. Sí, había más coche por allí, tenía una fogoneta por allí. A la mitad, la fogoneta estaba llena de agua. Entonces, a ver que un seguro hace caso. Pili, esta noite non fostes á cama. Nada, non nos acoitamos en ningún momento. Que xa sabíades o que podía pasar, non? Sí, conocemos isto xa de sempre, non é novedad. Empezou a subir a eso das 11 da noite e xa non fomos á cama. Ata onde vos chegou? Casi aquí a entrada da casa. Casi á porta. Está todo non alto, porque xa conocemos a situación, está todo encima de tableiros, encima de bloques, están todos os mobles desmontados. A horta totalmente anegada. Sí, temos aí unha piscina e... Case tanta auga dentro como fora. Sí, máis fora que dentro. Sí, a verdad que sí. Vívese con angustia estes días porque mañán chega outra. Sí, pois ahora mesmo temos un pouco de medo porque ainda non se recolleu e xa vai chegar a seguinte, así que estamos temerosos. Pili, impresiona ver todo isto así levantado, porque para esta noite ainda agardades ao mellor algún outro susto, non? A verdad que sí, a verdad dan ganas de chorar, porque non podes facer nada, impotencia total. Bos días, véxote aí sorteando a barreira, como foi esta noite? Horrible. Toda a noite pendiente. Conseguistes dormir algo? No, porque te estaban avisando seguido para sacar os coches primeiro do garaxe. Tati, unha noite complicada aquí para o vosso hotel, non? Bueno, contábamos que non íbamos a ter ningún problema porque temos un sistema de bombeo, pero por algunha razón saltaron os plombos, saltaron os automáticos e nada, o nivel do río é o que é. A ver, nós aquí na parte de abaixo está a zona de baños, hai un comedor onde se dan os desayunos e está a zona de almacén e as cámaras. Ahora está todo apagado, vamos a ver que despois as cousas se encendan e que funcionen e... E prepararse porque parece que para esta noite ven máis auga. Bueno, esperemos que ahora as bombas funcionen esta noite a ver como pasa a noite. Isto todo estaba cheo de agua, todo aquí, xa podedes ver hasta a altura que chegou, nos palmos fácil. Eu levo desde o mes de outubro. E dende outubro ata aquí, viches que isto podía pasar máis veces, xa vos pasaron con Isto anterioridade? xa pasou 3 veces. Dende outubro ata hoxe,